Bueno, anuncio o apoyo ás emendas da oposición. Creo que dunha maneira ou de outra, cunha redacción ou con outra, pero todas as emendas da oposición buscaban, para empezar, dar seguridade xurídica ao urbanismo galego, a protección do solo rústico, como defenderon na súa exposición os voceiros de todos os grupos, garantir un desenvolvemento sostible do medio rural. Xa expliquei o peligro desa liberdade de instalación de industrias no medio rural, garantir o dereito á vivenda, algo que non queda garantido, o dereito á vivenda, queda garantido o dereito á expropiación das vivendas, pero non o dereito ao realoxo das persoas a ter unha vivenda. Pretenden tamén a protección do patrimonio cultural e natural, a protección dos terreos de producción agraria e de producción forestal, así como a protección e recuperación das nosas rías e ríos, algo que esta lei non é que non protexa, é que desprotexe xa de todo as nosas rías, os nosos ríos e os nosos montes. Polo tanto, nos parece grave todo o que recolle, toda a desprotección que esta lei conleva. Tamén todos incidimos na necesidade da participación cidadá nos plans urbanísticos, porque creemos que a cidadanía a que ten que definir cal é o modelo territorial que quere, o modelo de desenrolo urbanístico que quere, e non se lle escoita a sociedade. Decía o voceiro do Partido Popular que o 80% das emendas de organizacións e de técnicos que participaron se recolleron. Non se entende, polo tanto, todas as críticas que hai dende organizacións sociais, agrarias, sindicatos en contra deste proxecto de lei. Eu entendo que o Partido Popular a veces confunde cantidade con calidade, e non é tanto a calidade, a cantidade das emendas que se acepten, sino a calidade das emendas que se aceptan e transaccionan, porque moitas veces o que se fai é apoyarse nunha emenda para facer unha transacción que realmente pouco cambia, pero que por parte da oposición se acepta porque mellora o mal texto que aportaba o Partido Popular xa dende un principio. Tamén porque toda a oposición ás súas emendas busca un urbanismo para as persoas, baseado nas persoas, que responda a singularidades territoriais e poboazoais de Galiza. En relación a disposición derogatoria do BNG, nos parece importantísimo. Nos a nosa emenda que metíamos era un período de 6 anos para trasladar esas empresas contaminantes, e non estamos falando de todas, sino desas que son especialmente contaminantes e que están situadas nas nosas rías, en os nosos ríos, na beira, contaminando, que se trasladen en 6 meses e pouco a pouco ir trasladando o resto das industrias para outras zonas que teñan permiso para a súa instalación, e poder recuperar así tanto paisaxísticamente como económicamente as nosas rías e os nosos ríos. Tamén apoyaremos as emendas e apoyamos a crítica de que esta lei supón un retroceso que vai en contra dun futuro sostible que se centre nas persoas, en a convivencia entre persoas, edificabilidade, lecer, protección do patrimonio, desenrolo económico e social e a protección dos solos rústicos das rías e das ríos. Decía o voceiro do Partido Popular que das 79 emendas, 47 que foron aceptadas, 47 foron da oposición, pero realmente ninguna desas emendas aceptadas incidían realmente na parte máis importante da lei, inda que si melloraban a redacción. E para rematar, que casi me parece, non sei, pues un pouco ridículo a referencia a que o debate que se fixo durante o Nadal, entre o 15 de decembro e o 15 de xaneiro, veña a decir que a oposición, nos queixábamos de que eran moitas reunións. Evidentemente,
A mí, si tuviera o goberno que me paso o proxecto e me digo que teño que decir, pues non me tendría que machacar tanto a cabeza. E non é o mismo ter un grupo con 41 que un grupo con 3, con 7 ou con 12. Evidentemente, o traballo se acumula máis canto menos personas son, e entendo que non é un arma para utilizar. O que sí un arma para utilizar é porque o Partido Popular, despois de 5 anos redactando este proxecto de lei, ten tanta presa como para liquidarlo en un mes sin dar máis participación á sociedade como se pediu. Por lo tanto, vamos a votar a favor das emendas da oposición e pensamos que o Partido Popular ainda ten hoxe unha oportunidade de retirar este proxecto de lei e seguir avanzando na negociación dun proxecto de lei que teña o consenso de toda a sociedade. Nada máis. Gracias, señora Martínez.